Buenos días, llamo Marie Curie, nací en Varsovia, Polonia, en 1867, que en aquel tiempo estaba ocupada por la Rusia de los Zares. Son famosa por ser la primera persona en conseguir dos premios Nobel, e única que fixo en dos ciencias distintas, física y química. No tienen siempre las mejores cualificaciones, e decían que poseía una virtud muy especial: transmitir a los nuevos compañeros y compañeras o interés por estudiar. A pesar de un excelente expediente, de aquella existía una ley absurda y machista que nos impedía a las mujeres acceder a la universidad, por lo que a mi única opción fue asistir a clases clandestinas dadas por antiguos estudiantes universitarios. O deseo de progresar y obtener un título oficial fixo que me trasladaran a París, y aquí pude estudiar en la Universidad de Sorbona, en la que logré licenciarme en física y matemáticas. O no, concederme por ser una pionera do eido da radioactividad. Nunca quisen patentar os meus descubrimentos, nin facer negocio con eles. Un feito que ainda no momento en que no que vivides é aplaudido por todo o mundo, xa que todos falan do mesmo. Finei en 1934 por leucemia, como consecuencia de cara aos meus experimentos. As novas xeracións, animamos a seguir loitando por a igualdade das oportunidades. Bos días, chamo María Bonamburga, e nací en Monchove, no Concello de Beiros, en 1927. O meu sorprendente apelido procede dun tatarabó meu que emigrou a Galicia, dende Alsacia, territorio francés onde se fala alsaciano, un idioma emparentado co alemán. Son importante por ser unha extraordinaria matemática galega, con traballos que son recoñecidos dende hai décadas pola comunidade científica internacional. Con 18 anos, trasladei-me a Madrid para cursar os estudos universitarios e 5 anos despois, en 1950, licenciei-me en matemáticas, polo que hoxe é a Universidade Complutense. A brillantez coa que cursei a carreira fixo que en 1953 o Instituto de Educación Internacional dos Estados Unidos me concedese unha bolsa para completar a miña formación nese país. En 1957, doutoreime na prestixiosa Universidade de Yale. Durante varios anos, impartín clases en diversas universidades de Estados Unidos e Canadá, en concreto, na Universidade de Toronto, onde eu era a única muller ocupando un posto de profesora de matemáticas. Dirixín, en 1966, unha famosa tese ao agora moi coñecido arxivista Robert Moody. A miña liña de investigación centrouse nomeadamente na teoría de grupos e álxibras de Lie, que é unha ferramenta moi poderosa para a física moderna, xa non só para a solución de problemas coñecidos, senón como unha guía para a formulación e desenvolvemento de enfoques novos na descripción dos fenómenos físicos. Pódese dicir que eu son a nai da teoría hoxe coñecida baixo o nome de teoría de Kac-Moody. Fun contratada pola Universidade de Indiana en 1967 e alí permanecí ata 1983. Nese ano decidí voltar a Galicia por motivos persoais, en concreto para cuidar a miña nai, que se puxera maliña. Son moito máis coñecida no estranxeiro, caro meu propio país, e se buscades información sobre mí en internet, veredes que a maioría das referencias están en inglés. Pero parece que nos últimos anos iso está a cambiar. Na anterior legislatura, o goberno da Xunta creou uns premios de ciencia que levan o meu nome. E moi recentemente, no ano 2010, a Universidade de Coruña concedeume honores causa. Bos días, chámame Rosalía de Castro, e nací en Santiago de Compostela en 1837. Son a escritora máis universal da literatura galega. Quizás non haxa outra literatura no mundo como a nosa, na que a súa principal figura sexa unha muller. Debes lembrar que durante moito tempo as mulleres fomos educadas exclusivamente para casar e cuidar os filhos, e case non podíamos facer outra cousa. Por iso, tiven que lutar moito tempo para que a sociedade admitese a miña vocación de escritora.
xa que tal cuestión se consideraba como unha prueba excesiva, emancipando por parte dunha muller. Ademais, tiven a sorte de que o meu marido, o historiador galeguista Manuel Murguía, non era machista e sempre me animou a escribir. O 17 de maio de 1863 publiquei Candás Galegos, o primeiro libro escrito enteramente en galego, dentro da época moderna. Por iso, agora, cada 17 de maio, vos celebrades o Día das Letras Galegas. No meu tempo, había moitos señoritos que desprezaban a lingua galega, e eu sempre me afrontei ante eles e procurei resistar o noso idioma. Finei en Padrón en 1885, dun cancro de útero. Cando só tiña 45 anos, pero afortunadamente a miña obra segue estando viva e é lida en moitos lugares. Por exemplo, o meu poemario Follas Novas foi traducido pola UNESCO a 84 linguas do mundo. Animo-vos moito a que ledes a miña obra e que sigades coñecéndome. Bos días, chamo-me Safo e nací na illa grega de Lesbos, no ano 612 a.C. Fui a poetisa máis famosa da antigüedade clásica. Fundei unha escola de poesía, a que existían outras mulleres aristocráticas antes de casar. Nos meus poemas falo da paixón amorosa e do desexo físico como unha forza irracional que se apodera do ser humano, e tamén dese sufrimento debido aos celos que ás veces corra as almas. Un dos meus poemas máis famosos é aquel no que describo o que podían considerarse os síntomas da enfermidade do enamoramento, universal e aplicable a toda a persoa enamorada. A expresión dos sentimientos amorosos é tan sincera que calquera de vos os podería identificar con o conto dos meus poemas, o que resulta admirable, xa que os escribí hai máis de 2500 anos. Moitas grazas e que o día vos sexa favorable. Bos días, chamo-me Concepción Arenal e nací en Ferrol en 1820. Fui unha grande defensora dos dereitos humanos e sempre aspirei a elevar o nivel de educación das mulleres en España. Na miña adolescencia, estudié en Madrid, nun colexio para señoritas de clases acomodadas. Un sistema educativo que logo criticaría por se tratar da arte de perder o tempo. A maior parte da miña cultura adquirina de xeito autodidacta, lendo os libros que me interesaban. Como non pude ingresar á universidade por ser muller, tive que disfrazarme de home e asistir ás aulas de dereito como ointe. Escribí moitos libros sobre as prisións e o Código Penal en España e fundei unha asociación para visitar mulleres presas. A morte do meu home deixoume con fillos pequenos, sen medios económicos e sen traballo, polo que tive que loitar moito. O meu interese polas mulleres marxinadas levou-me a sinalar a prostitución como unhas consecuencias máis de dependencia económica, debido á imposibilidade de que as mulleres tivéramos unha profesión. A miña obra, que enche 23 tomos, foi inicialmente máis apreciada no estranxeiro. Onte me proclamaron como unha autoridade internacional. O meu lema preferido foi o seguinte: odio o delito, pero comprendo o futuro do delincuente. Moitas gracias. Bos días, chamo-me Clara Campoamor e nací en Madrid en 1888. Cando tiña 13 anos, meu pai morreu e tive que deixar os estudos para traballar. Estudei bacharelato, 31 anos, e levo a carreira de dereito na universidade. Con 36 anos, convirto-me nunha das poucas abogadas en España e comezo a implicarme activamente na vida política. No ano 1931, fui elixida deputada nas Cortes, cando se proclamou a Segunda República, e lutei para que se rematase coa discriminación por razón de sexo e para que saíse adiante a lei do divorcio. Con todo, a miña actividade principal foi conseguir que as mulleres pudesen votar, e iso levou a ter que enfrontar os meus propios compañeros de partido. Nese mesmo ano, en 1931, logrei que se permitise o voto feminino. Ainda me lembro do texto que aprobamos no Parlamento. Os cidadáns dun e doutro sexo maiores de 23 anos terán os mesmos dereitos electorais.
cando Franco e os outros militares dan un golpe de Estado contra a nosa democracia, tiven que exiliarme en Suiza, xa que ven amenazada a miña vida.